Calquera podría pensar que estas imaxes foron tomadas en pleno inverno, pero foron gravadas esta mañá en Silgar. Chuvia, vento e frío son os tres elementos que marcarán esta Semana Santa nas Rías Baixas. A peor das previsións meteorolóxicas, que cae como unha xerra de auga fría no sector turístico. O tempo está condicionando bastante a Semana Santa. O exemplo é o fin de semana pasado que xente estaba na playa e a cantidad de xente que veo a Sanxenxo nese fin de semana. E, bueno, ahora esta semana está facendo o peor tempo. A verdade é que a predición non é moi boa de cara aos festivos. As inclemencias meteorolóxicas baixan as expectativas dun sector acostumado xa a bons datos na Semana Santa. Contan cunha ocupación do 50% nos hotéis de baixa categoría e dun 70% nos de 4 estrelas. Isto é un 20% menos do que agardaban en ambos casos, porque non están entrando as reservas de última hora. O que pasa é que esas reservas de última hora, ese boom de reservas de última hora non se deu, e siguen entrando reservas, pero na mesma línea que entraban con antelación. Por lo tanto, ao final, ahora mismo, pensamos que nos moveremos máis ou menos nesas cifras ou un pouco máis, pero a diferencia podía haber sido de hasta un 20% máis de ocupación. O perfil do público que ven a Sanxenxo na Semana Santa provén do resto de España ou Portugal, e por iso que aproveitan ata o último momento para facer a súa reserva, tomando a decisión en función do tempo. Esa xente que espera a última hora, se fai bo tempo sale, e se non fai bo tempo non sale, pero nin aquí nin outro lugar. E sobre todo é xente que ao final vaise desplazar no coche e está preto, está pues, eso, entre 3 ou 4 horas de coche, non? Ademais apuntan que lles gusta máis cando a Semana Santa non é tan cedo. Tampouco nos gusta moito cando cuadra unha Semana Santa tan baixa no calendario como esta. Por exemplo, o ano pasado foi xa no mes de abril, foi moita mellor a ocupación, e po ano que ven, o Viernes Santo cuadra o 18 de abril. Pode facer mal tempo tamén, pero non é o mismo. O sea, que a verdade é que canto máis alta cae no calendario suele ser mellor. Porque esta Semana Santa de 2024 vaise celebrar aínda co horario de inverno, que non mudaremos até esta vindeira fin de semana. Iso implica que tamén anoitece antes, outro factor xunto coa chuva e o frío para que moitos opten desta volta por quedar na casa.